Os pequenos artesáns da provincia volveron estas vacacións de Nadal a ocupar as aulas do Central. E que aquí, ademais de pasalo en grande, aprenden sobre a profesión. Gústame máis este que está na clase. Primeiro pon xa. Neste de instrumentos musicais, Luciano Pérez, luthier do centro, achegalles as técnicas básicas de construción da zanfona, coas que están a crear. Estamos facendo esta caixa de música. Pero para acadar este reto, primeiro teñen que pasar por varios procesos. Lixar as pezas é un deles. Mira, estas son as pezas que hai que utilizar. Estamos limando para que este máis suave. Queda indo moi suave. Vale haber algún que outro despistado na clase. En que momento está da construcción da caixa? La última pieza. Teñen claro, cal será o destino da súa creación. Se la voy a regalar a mi madre. A poucos metros neste outro taller, cativos de máis idade deseñaron de forma amena o seu propio material de escritorio. Estamos haciendo unha carpeta rellenándola con cómics. He recortado unha muñeca dun cómic e a vou a pegar no archivador. Deseños únicos para usos únicos. La voy a usar para trabajos de gallo. E se saltamos o bradoiro dos máis maiores, observamos como aprenden a tapizar un puff de madeira. Ademais de pasarnos bien, coñecemos amigos. É unha forma de aprender a facer cousas de artesanía e son moi, moi divertidas. En total, nestas vacacións escolares, o Centro de Artesanía e Deseño desenvolve 6 obradoiros para nenos de entre 5 a 15 anos. O que nos interesa, sobre todo, é que os rapaces conozan a artesanía típica da provincia de Lugo. A segunda quenda de obradoiros para os peques da casa terá lugar a vindeira semana o 30 de decembro e o 2 e 3 de xaneiro.